O miradoiro do Alto da Picota permite asomarmos o paso do río Miño pola Ribeira Sacra no concello de Carballedo. Un balcón dende o que se divisa a desembocadura do río Sil no Miño nos Peares, o pobo e a presa, a estación do tren e a súa ponte de ferro. A plataforma, delimitada por dous espazos laterais, está deseñada para obter unha visión panorámica de 180 grados, que permite percorrer os bancais de vides que pertencen aos 4 concellos que conforman os Peares, en ambas as dúas marxes do río. Os lucenses de Carballedo e Pantón e os ourensáns da Peroxa e Nogueira de Ramuín. Guiados polas indicacións dun panel informativo, mesmo podemos albiscar o lugar no que se erixe o Mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil. O miradoiro do Alto da Picota forma parte dos itinerarios de interese paisaxístico na Ribeira Sacra.